loita contra a violencia de xénero, o Consello Municipal da Muller e a Consellería de Igualdade do Concello de Vigo convocamos o primeiro certame de microvídeos baixo o lema non ignores, non xustifiques, non escondas. Decidimos convocar este certame para que a sociedade tivera unha implicación máis directa e comprometida en contra desta lacra social que é o terrorismo machista, así como visibilizar o feminismo e o seu papel na construción dunha sociedade máis igualitaria. Pretendíamos que os microvídeos reflectiran os diferentes tipos de violencia, non só a física. Entre outras, tamén pretendíamos que reflexaran a violencia psicolóxica, a violencia sexual, a violencia verbal, a violencia económica. A violencia de xénero ten especial incidencia entre a mocedade, como así o amosan determinados estudios que acaban de aparecer. Por eso, parecenos fundamental utilizar as novas tecnoloxías para implicar precisamente a esta franxa de idade. E eu creo que o acto de hoxe é un reflexo clarísimo de que efectivamente a mocedade resposta. Non é certo que a mocedade pase de todo. É unha mentira que hai que desbotar totalmente. Tamén tivemos en conta a originalidade e a eficacia do vídeo para transmitir valores de igualdade e de non violencia contra as mulleres. Valoramos a participación neste primeiro certame como boa. Estamos seguros que isto vai ser unha ferramenta que sirva para avanzar na loita contra o patriarcado. Os microvídeos, de acordo coas bases, son en galego e non superan máis de 3 minutos de duración. Reunido o xurado, que estaba constituído por 4 mulleres da Comisión do Consello Municipal da Muller, presidida pola Concelleira de Igualdade, Yolanda Veloso, que está aquí á miña beira, fallamos otorgar un premio e 2 accesis. E o premio, como se di nos grandes festivales, e o premio é para o microvídeo que ten como título Non escondas, de Sergio Pugasierra. Os accesis son para o microvídeo co título Mulleres na Historia, de David Barros Álvaro, e o Malas Verbas, de Alberte Mera García. Como antes se fixo, vanse a entregar diplomas non só ao premio e aos accesis, sino tamén a todas as persoas que tendes colaborado, porque pensamos de verdade que é importantísimo utilizar este medio do microvídeo como calqueira de novas tecnoloxías, porque é unha forma de chegar a moita máis xente para formar e para informar. E eu, sin máis, empezaría a entregar os diplomas. Disculpa a asistencia a algunhas das persoas que presentaron os microvídeos, o sea que non están aquí presentes, e, por suposto, moitísimas grazas a todas as persoas que participaxedes. Entón, empezamos polo premio, que, como antes dixen, non escondas, de Sergio Pugasierra, que queremos entregarlle o diploma. ¡Bravo! ¡Bravo! Cuidado con la mochila. Cuidado. Cuidado con la mochila. ¡Bravo! Como non especifico un pouco o sentido do microvídeo, se queredes, podedes explicarnos un pouco, tan como fixo Mónica, con que... O sea, que sentido lle dicho. Bueno, pois, boas tardes. En primeiro lugar, quero agradecer aos membros do xurado e ao Concello por otorgarnos este premio. E, bueno, o vídeo, pois, o mensaxe é claro, non o xustifiques, o sea, non o intentes esconder e que isto todo, pois, se solucione canto antes, e, bueno, pois,
con noso humilde traballo, pois queremos enviar ese mensaxe. Grazas. Bravo. Bueno, eu quero dar unhas verbas de agradecemento a unha profesora que é Mercedes Oliveira Chis, que leva moitos anos no noso instituto traballando o tema da violencia de xénero e en xeral da desigualdade home e muller. Creo que o seu traballo notase no noso instituto e así en xeral o agradecen todo o alumnado e todo o profesorado. E a nivel persoal, dado que hai moita xente do ensino, pois gustaríame reivindicar un pouco os chamados contidos procedimentais. Creo que en todas as asignaturas é moi importante traballar os procedementos e non quedarnos só nos contidos, imos chamarlle teóricos, non? Moitas veces concursos, bueno, pois é unha forma de motivar os rapaces, pero independentemente dos concursos, creo que unha educación de calidade require traballar os procedementos. Moitas grazas. Nos queríamos, bueno, que eu quería explicar por que eleximos este microvídeo como premio, porque esqueceuseme cando tal. O eleximos precisamente porque, bueno, logo veredes, porque en moi pouco tempo, dado que son microvídeos, explican bastante ben como é o fío do ciclo da violencia. O sea, como empeza e como con verbas, con malas palabras, con determinadas actitudes, eso hai que entendelo xa como violencia de xénero. Eso é o principio do ciclo. Por eso nos decidimos a daros o premio a vos.